Hola, levántate de ahí. Buenos días. Di 3 minutos para que llegaseis porque estáis acostumbrados a outros ritmos. Bueno, bons días a todos e moitísimas gracias pola vosa presencia. Estou sustituindo o presidente que está nun exitoso viaxe en representación da provincia e que creo que trae moi boas noticias. E hoxe o que veño aquí é a dicir que esta semana na Xunta de Goberno temos mobilizado 2 millóns de euros para infraestructuras deportivas, para investimentos en concellos en cultura, e iso é, vou detallalo, preto de 200.000 euros para o Servizo de Seguridade e Vixianza da Bienal, 700.000 euros para do Plan Máis Provincia para que 6 concellos impulsen investimentos e afrenten gastos correntes e contraten persoal, e máis de 1,1 millóns de euros para a mellora de infraestructuras deportivas en 8 concellos. En canto a seguridade e vixilancia da Bienal, temos que dicir que a recuperación da Bienal é un éxito. Recentemente estivemos en Arco e a verdade é que a acollida que tivemos foi fantástica e que acabamos de aprobar un contrato de perto de 200.000 euros para a seguridade que vai ter entre os 21 de suño e o 30 de setembro do ano 25, na Bienal que, como saben, vaise chamar Volver a ser humano antes a dor dos demais. E o noso objetivo neste expediente é garantir a seguridade de todos aqueles que vayan a visitar a Bienal e, ademais, garantir a seguridade das obras de arte, algunhas de moi alto precio, e o contrato de vixilancia vai ser entre 1 de suño ata 31 de setembro. E cubre o Pazo da Cultura, cubre o Convento de Santa Clara, cubre a Sala Moldes na Escola de Belas Artes, cubre a sala de exposicións da Fundación Rosón de Arte Contemporáneo. Por lo tanto, este contrato vai garantizar a seguridade das persoas e vai garantizar a seguridade das obras de arte. Quedan 3 meses para 32 Bienal, estamos avanzando a marchas sen dúbida forzadas, estamos moi contentos con como vai todo e creo que vai ser un escaparate ideal para a nosa cidade e a nosa provincia. En canto ao Plan Máis Provincia 25, acabamos de aprobar 700.000 euros para os concellos de
Agolada, Arbo, Cerredo Cotobade, Lalín, Oia e Tui, para que poidan realizar investimentos, afronten gasto corrente e contraten a persoas desempregadas. Concretamente, Arbo vai recibir 60.000 euros da liña 1, Lalín 160.000 euros para a anualidade do ano 25 da adquisición da casa Don Álvaro, unha operación para que xa aportamos máis de 160.000 euros no máis provincia 24, en Oia, preto de 100.000 euros para a adquisición de terreos para a ampliación dunha zona de aparcadoiro. Tui, preto de 100.000 euros da liña 2 de gasto corrente para as festas patronais de San Telmo. E Agolada e Cerredo Cotobade recibirán 290.000 euros para contratar a 28 persoas desempregadas ao abeiro da liña 3 de emprego. Así que avanzamos unha semana máis no reparto dos fondos máis provincia, un plan de obras e servicios de competencia municipal o máis ambicioso da historia da Diputación e que xa levamos neste ano 25 máis de 10 millóns de euros para os concellos de menos de 50.000 habitantes. Isto garantiza o que quería o presidente da Diputación, que ese municipalismo, ese apoio a todos os municipios da provincia que sempre abogou o presidente Luís López. E, finalmente, rematamos falando de recursos para que os concellos da provincia melloren as súas infraestructuras deportivas. E aprobamos achegas por máis de 1,1 millón de euros para Pontecesures, Marín, Moaña, Moraña, Poio, Gondomar, Mos e Porriño, o adeiro do segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Os diputados provinciais, Ricardo Martínez, María Ramallo e Jesús Vázquez Albuíña, visitaron este xoves Pontecesures, Moaña e Gondomar, respectivamente, e avanzaron alí as actuacións que van desenvolver. En concreto, en Pontecesures, cunha chega de 95.000 euros, vaise mellorar o pabillón municipal. En Gondomar, con preto de 160.000 euros, vaise mellorar a eficiencia enerxética dos campos de fútbol de Cercas e Gaiandás. E en Moaña, con preto de 200.000 euros, mellórase o pabillón. E, ademais, tamén aprobamos recursos para Marín, que recibe 100.000 euros para a instalación da climatización e sustitución de desumectadora na piscina municipal. En Moraña, outros 100.000 euros para as pistas deportivas de Mirallás. Poio, 135.000 euros para a pista multideporte no lugar de Vilariño. En Mos, 170.000 euros para a mellora das instalacións no complexo deportivo Óscar Pereiro. En Porriño, máis de 200.000 euros para o condicionamento exterior da contorna do complexo deportivo. Continuamos neste xeito distribuindo recursos deste plan dotado con 8 millóns de euros, o dobre que na pasada edición, para estruturas deportivos. E, máis nada, quedo a vosa disposición para preguntas. Esta foi rapidiña. Ainda non teño os datos, pero xos paso despois. Sí. Que? O museo non ten, o museo ten en un contrato que atinxe a varios edificios, ten a súa vigilancia e, ademais, o Museo de Pontevedra, e este contrato ten unha vigilancia especial porque as obras de arte que temos son moi importantes e teñen un valor moi importante. E as aseguradoras non te aseguran os cuadros e non teñen unha seguridade especial e específica. Temos que facer, o problema desta Bienal, podemos dar os datos ao final, porque ao ser obras de arte independientes se asegura unha a unha todas elas. Cando teñamos pechada, sí que podemos dar todos os datos. Sí, sí. 62 obras de arte. En principio están entre 60 e 62 obras de arte. 60 e 62 artistas, casi 700 obras de arte. Sí, 60 e 62 artistas con casi 700 obras de arte. Bueno, eu creo que que podamos ser unha referencia a nivel da Camelia e que podamos ser sede da Festa da Camelia é moi importante. E creo que é algo casi histórico para a provincia de Pontevedra e iso vai traer moitísima xente de Sapón e vai dar a coñecer a nosa provincia. Por tanto, creo que é unha viaxe moi exitosa. Feito. Muchas gracias. Venga, hasta luego.